Os nenos e nenas de Pollo coñecerán a variante espiritual á vez que aprenderán a coidar o medio ambiente grazas ao proxecto Florece o Camiño. As concellerías de Educación e Medio Ambiente, xunto coa comunidade de Montes de Combarro, levarán a 200 escolares a plantar 300 cerdeiras na ruta peregrina. Florece o Camiño chamase así porque a proposta que nos fixeron era que os nenos do Concello participasen na plantación de 300 cereixos a través do camiño espirituoso, este camiño de Santiago que pasa polo noso Concello. O obxectivo é que os máis pequenos aprendan a respetar o medio ambiente e teñan conciencia dos seus coidados. O 22 e o 23 de xaneiro irán en cada ocasión 100 nenos onde terán que plantar o seu cereixo, habrá unha persona ali, e estarán eles que lles van a explicar o porqué, onde están e cousas interesantes da nosa contorna e dos nosos montes. O proxecto ten tamén outro obxectivo. Cando as cerdeiras florezan, servirán como sinalización e protección para os camiñantes. Entonces cumple con dúas funcións, unha a señalización do camiño en sí e, por outro lado, sería unha das franxas de protección dos laterales deste camiño, esta parte do monte e do camiño que o recorre. A idea é que o proxecto continúe nos vindeiros anos. Unha vez que todas as árbores florezan, tanto o Concello como a comunidade de Montes aseguran que os centos de cerdeiras farán que o camiño sexa visible a través dos satélites das novas tecnoloxías.